Saúdos, que tal, como está en acordo entre Xunta, Deputación e Concello para asinar a comarcalización do Parque de Bombeiros de Santiago este 2018. É a principal conclusión da reunión a tres bandas celebrada hoxe en San Caetano, onde se puxo de manifesto a vontade política, pero tamén os escollos que este proceso ten por diante. Esas dificultades pasan principalmente polo persoal. Tras moitos anos falando da necesidade de dar un servizo de emerxencias conxunto na nosa bisbarra, hoxe deuse un paso adiante na posible comarcalización do Parque de Bombeiros de Santiago. O vicepresidente da Xunta convocaba esta mañá o presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, e o alcalde de Santiago, Martiño Noriega, unha reunión na que todos salientaron a coordinación entre as tres administracións para que o Parque Comarcal de Bombeiros sexa unha realidade. Non hai prazos en riba da mesa, aínda que a intención de todos é ter asinado un convenio para a comarcalización ao longo de 2018. O novo parque daría cobertura entre 8 e 11 concellos da nosa área de influencia, o que se traduce en máis de 200.000 habitantes. E hoxe sentamos as bases para que o Parque de Bombeiro de Santiago funcione comarcalizado, vamos dicir, a maior brevidade posible. A reunión de hoxe, o acordo de hoxe era importante, fundamental, agora queda seguir falando, concretar as bases que hoxe sentamos e falar, por suposto, o resto dos concellos, 8 en total nunha cobertura de isocrona de 20 minutos e ata 11, superando un pouco ese isocrona, pero pensando que se podía dar unha cobertura razoable, total casi 200.000 personas, si sumamos as que xa cubre o propio Parque de Santiago, máis as que pasarían a ser cubertas con esta comarcalización, van a ver como algo tan importante como a cobertura en emerxencias, a garantía da protección, o máis importante que son as vidas e despois os bens das persoas, van a dar un paso importantísimo. Agora toca traballar arreo para resolver os principais problemas que se atopa esta comarcalización. O máis importante, o do persoal. E que a día de hoxe o Parque de Santiago conta con 44 efectivos e para estender o servizo ao resto de concellos farían falta case o dobre de bombeiros. É por iso que será necesario estudar a taxa de reposición con Madrid. Tamén falta por concretar de que xeito se compartirán os custes derivados da comarcalización, que en Santiago calculan sería a case 1 millón de euros máis a ano. Por último, falta saber onde se vai ubicar o parque. En riba da mesa continúa o edificio case ruinoso que se comezou en Salgueiriños hai 2 lustros e que se podería retomar. E temos outra noticia de alcance no que ten que ver ca depuradora, e que co goberno local con dúbidas aínda sobre o emprazamento do seu tou executivo estatal, vén de declarar a urxente ocupación dos terreos para a construcción da EDAR. Está pendente aínda a asinatura do convenio entre o Estado, a Xunta e o Concello para a súa execución. Mentres que para Compostela Berta todos son dúbidas con respecto á nova depuradora, o Consello de Ministros ven de dar un paso adiante, declarando a urxente ocupación dos terreos do Souto onde se vai levantar a EDAR. Parece que para o Goberno estatal a denuncia presentada por un colectivo ecoloxista e a intención do Concello de Ames de presentar unha demanda non son motivos suficientes para reformular o proxecto, algo que si puxo en riba da mesa o Executivo Municipal. Lembran dende Madrid que os traballos serán executados por Aquaes e que se fai necesario asinar o convenio entre o Estado, a Xunta e o Concello para poñer en marcha as obras. E precisamente son as condicións do convenio as que tampouco convencen o goberno local, que non quere aportar o 20% e si o 5%, o igual que pasou con outras cidades galegas. Non entanto, dende o Executivo de Mariano Rajoy, lembran a Compostela Berta que as condicións do convenio serán as mesmas que as doutros proxectos. A nova depuradora do Souto tería unha capacidade para atender a 275.000 habitantes. Todo isto mentres o voceiro do PSOE advertía hoxe que os datos do paro de 2017 non son tan positivos como parecen. Segundo Paco Reyes, esa baixada do 4% no desemprego non é porque se creen postos de traballo, senón porque a xente marcha. A enquisa de poboación activa sinala que no 2017 a taxa de paro en Santiago situouse no 10%, 4 puntos menos que no 2016. Non entanto, o voceiro socialista non quere que ninguén se congratule por estes datos que asegura agochan unha realidade ben preocupante. A poboación parada en Santiago baixa, vale, pero fundamentalmente baixa porque baixan os activos e a poboación en edade de traballar. Esa relación, porque claro, se sumades os 1.600 persoas que baixan da poboación en idade de traballar, baixa as 2.100 persoas como activos, pois claro, aí onde está a poboación parada, que baixa 2.700 persoas, pero que se explica, obviamente, porque baixan os activos e a poboación en idade de traballar, non?
O voceiro socialista quere que o goberno local detalle cantos son os parados de longa duración, cal é a taxa de temporalidade ou cantos son os traballadores de Santiago a tempo parcial. É por iso que mandarán por rexistro unha batería de preguntas para que o goberno conteste cada unha delas. Máis cousas, a nosa área sanitaria será a primeira de España en contar cunha unidade de rehabilitación cardíaca en atención primaria. Será no Concello da Estrada, onde ao longo de febreiro estará en marcha o proxecto piloto deste programa que está implantado no clínico dende 2015. Un centro de saúde da Estrada será o primeiro de España en contar cunha unidade de rehabilitación cardíaca. Deste xeito, a Xerencia de Xestión Integrada de Santiago será pioneira a nivel nacional na extensión deste programa a atención primaria, un proxecto que permitiu reducir a mortalidade en case un 25% dende a súa posta en marcha no Chus no 2015. Deste xeito, dase un paso adiante na recuperación dos enfermos cardiovasculares e faise no seu ámbito natural e no máis cercano ao paciente. Trasladar la rehabilitación cardíaca a su continuum natural, que es el medio ambulatorio. Disponemos de un equipo de atención primaria, enfermería y profesionales que están en la élite de la atención primaria. Por lo tanto, lo que hoy presentamos aquí es, como la gerente decía, un proyecto absolutamente novedoso dentro del Estado español, pero que nosotros teníamos todos los elementos. Y vamos a demostrar que la rehabilitación cardíaca, después de la primera fase inmediata de que el enfermo esté en una situación crítica, cuando sufre el infarto y en el posinfarto inmediato, el continuum de esa rehabilitación se puede hacer y se debe hacer porque es segura y porque es eficaz en el ámbito de la atención primaria. O programa multidisciplinar de rehabilitación cardíaca da Xerencia Compostelá valorou a 1.600 pacientes dende a súa posta en marcha en 2015, dos que case 700 fixeron o programa completo, que consistiu nun seguimento de 3 meses. Nese tempo, o paciente contou cunha enfermeira especializada, unha consulta porta aberta con especialista en cardioloxía, servizos de psicoloxía clínica e un programa presencial de exercicio físico. En febreiro está previsto que comece o programa de rehabilitación cardíaca no Centro de Saúde da Estrada, nun proxecto piloto que posteriormente irá ampliándose a outros centros de saúde da área sanitaria compostelá. Xa está todo listo para o Antroido 2018. O sábado arrancan os festexos que terán como novidade un cambio de ubicación no inicio do desfile do martes e que as obras da estación do tren obrigan a trasladar o punto de partida das carrozas á Avenida de Ferrol. O sábado noite arranca co desfile do Meco o Antroido deste ano. Desta vez a figura de Méndez amósanos un pouco supersticioso porque o martes de Antroido é martes e 13. O martes de Antroido é o día 13, o sea, é un martes e 13. Digamos unha data moi especial, sobre todo para aqueles que son supersticiosos. Entón pensei eso, en darlle ao Meco un carácter un pouco supersticioso. Xogo un pouco con, digamos, os elementos de superstición de todo o mundo, os elementos talismán, como a man de Fátima, o gato chino, o trébol irlandés, a cruz andina, e centos deles. Claro, non podían faltar os sanandreses de aquí de San Andrés de Teixido. O domingo teremos o tradicional concurso de desfraces na Capitole con comparsas pola cidade ao longo do día. O luns haberá obradoiros no Pazo de Vendaña que darán paso ao día grande co desfile do martes de Antroido. Este ano fíxose necesario cambiar a ubicación do punto de partida. A Avenida de Ferrol servirá de punto de encontro para as carrozas, comparsas e charangas que participen no desfile. Sabedes que por mor das obras que están executando na estación de ferrocarril, este será o novo punto de partida e comezará unha ruta que decorrerá ás 8:30, seguirá por Romero Donallo, Santiago de Chile, Frei Rosendo Salvado, a Praza Roxa, República do Salvador, o Hórreo, a Senra e rematará na Avenida Xoán Carlos I. Ás 9 da noite, de novo tamén na Sala Capitol. Os premios serán os mesmos que anos anteriores, concretamente 16 entre carrozas, comparsas, grupos, parellas e individuais, cun premio máximo de 3.000 euros e un montante total de 16.000. O Antroido rematará, como sempre, o mércores de cinza ca queima do Meco na Praza Roxa. Tamén o sábado celebrase no Teatro Principal un concerto solidario da banda Quitará. Os fondos irán a parar á Federación Autismo Galicia.
Con 27 anos ás súas costas, a Federación Autismo Galicia segue a traballar na atención das persoas con trastornos do espectro autista a través de 14 entidades de toda a comunidade. Son moitas as actividades que desenvolve o colectivo, dende servizos integrais, atención temperá a apoio familiar. Para botar unha man no seu labor, organizase este sábado no Principal un concerto da banda Quitara. A agrupación Quítara ten unha concepción musical instrumental pouco convencional. Traballa coa guitarras eléctricas e guitarras clásicas, pero facendo un repertorio que incorpora clásicos, pero que soborda os clásicos e atrévese a innovar de unha forma valiosa e pouco convencional, desde a proposta de un instrumento que é clásico, pero que ten todas as posibilidades de adecuarse aos tempos actuais, que é a guitarra, non? As entradas están á venda por un prezo de 7 euros na tenda A Reixa, na billeteira do Principal e na páxina web josecarballido.com. Imos agora ao Pazo de Fonseca, onde vende abrir as súas portas unha exposición na que se lembra as vítimas do Holocausto nazi. A mostra, que afonda nese horrible momento da historia universal, foi posible grazas á Comunidade Xudía de Galicia e ao Museo do Holocausto de Xerusalén. Cando se achega o Día Internacional en Memoria das Vítimas do Holocausto, mañá día 27, a Universidade de Santiago vende inaugurar a exposición Shoah, o Holocausto, como foi humanamente posible, en colaboración ca Comunidade Xudía de Galicia e co Museo do Holocausto de Xerusalén. A mostra confórmana varios paneis nos que se detalla o contexto sociopolítico da época, en concreto do pobo xudeu, o nacemento e a expansión da ideoloxía nazi e, finalmente, o exterminio desa comunidade nos campos de concentración. Todo isto ilústrase con documentos gráficos e testemuños de superviventes da barbarie. A exposición estará no claustro alto do Colexio de Fonseca de luns a venres de 9 da mañá a 9 da noite. Coñecemos xa o tempo que teremos nos vindeiros 3 días, os detalles da predicción de seguido da man de Meteo Galicia. O martes en Galicia os ceos permanecerán pouco anubrados ou despexados en xeral, con bancos de néboa matinais. As temperaturas quedarán sen cambios e o vento soprará frouxo do nordés. O mércores amenceremos con ceos pouco anubrados ou despexados con bancos de néboa matinais. Co avance do día entrarán nubes baixas, quedando ceos moi cubertos á noite, con posibilidade de algunha chuvia feble. As temperaturas estarán sen cambios significativos. O xoves agárdanse máis nubes canto máis ao norte, mesmo con algún chubasco ocasional no litoral norte. As temperaturas mínimas quedarán sen cambios e as máximas sufrirán un moderado descenso. O vento soprará moderado de compoñente norte. O martes en Santiago amenceremos con néboas matinais que darán paso a ceos case despexados, con algunha nube alta que non impedirá o paso do sol. As temperaturas manteránse sen cambios. O mércores agardamos unha xornada estable con ceos despexados que darán paso a nubes que deixarán ceos cubertos á noite. As temperaturas continuarán sen cambios. Pro xoves en Santiago agardamos máis inestabilidade pola mañá, con ceos cubertos para ter ceos algo máis despexados a mediodía. As temperaturas baixan, sobre todo, as máximas. Toca marchar, non sen antes repasar algunhas actividades interesantes para o seu tempo de lecer que recollemos na nosa axenda cultural.
Isto foi todo pola nosa parte, quedan agora ca información deportiva co programa Punta e Tacón, conducido por Silvia Castiñeiras. Nos volvemos mañá con toda a información. Que pasen unha feliz xornada.